Moi boas, xente, temos outro partido nesta tarde, xa está comezando a definirse a fase liga deste torneo, desta Galiza Twitter Cup. Agora imos ter ese enfrontamento que mide a Twitter Ourense contra a Twitter Ponferradina. Ollo, porque é un encontro onde, sobre todo, os ourensáns teñen moito en xogo para facerse co pase a rolda de playoffs. E por aquí teño a un grandísimo tuiteiro, grandísimo xogador de GeoGuessr, grandísimo creador de páxinas webs, Madi Alevo. Que tal, como estamos? Que tal, outra vez por aquí. Partido, como decías, moi importante para Ourense. Creo que contan con estes 3 puntos se queren meterse, así que para eles vai ser imprescindible, para Ponfe tamén é importante. E imos ver a ver que nos depara este xogo. Un encontro apaixoante que xa vemos como arrancou, porque ten a pelota a Ponferradina en campo propio. Imos ver o que depara, un encontro que parece moi igualado, dous equipos que están facendo un gran torneo, a ver se poden avanzar á seguinte rolda, porque sí que é verdad que o pase automático a semifinais está un pouco máis difícil. Sí, seguro que non contan con eso, creo que saínos ao campo pensando en meterse playoff, en deixar abaixo dous equipos para asegurarse que polo menos pasan a seguinte rolda. Aí ten o balón Twitter Ourense, un pouco buscando esa medular, xogan cara ao lateral dereito onde está Alex GC. Balón ao centro do campo, Viti Rúa que a move, banda esquerda, pode haber perda polo de agora, posesión moi larga para o cadro ourensán, que quere levar a iniciativa. Ollo porque pode ter Pablo, non parece que haxa nada, parece que tocou o balón. Pablo aí un pouco sestiña, ¿no? Sí, aí estuve un poquinho lento, armar a perna costoulle un poquinho, caigo o chan, creo que non hai nada. Pitou córner ou non, pitou, xa que desquina. Sí, pitou córner despois dunha moi boa acción defensiva onde lle taparon a Pablo a posibilidade de ir a polo gol. E agora van a estrategia, o centro primeiro Pau, non atopa rematador. Bueno, que había aí unha chilena, pero isto que é? Pero como ides en Ourense? Isto xa é fútbol de outra categoría, Isto xa parece fútbol praia. Ollo con Royce que encaraba o disparo. Marchou alto, será saque de porta. Así que Mario Ayer xa terá que reanudar o xogo. Sí, parece que Ourense saiu con gañas de ponerse por diante, saben da importancia do partido, e as primeiras dúas chegadas foron de Ourense. Sí, a verdade, ese o conxunto ourensán que bueno, está tendo ese dominio. Agora espera un pouquiño en bloque medio a ver o que quere propoñer a Ponferradina, que propón un balón en longo, pero sigue o balón no para Ponferradina, leva Nacho na medular, cambia de orientación, balón na banda dereita, pode encarar e fai, no? O balón que marcha a saque de banda. Bueno, partido interesante polo de agora, 3 minutos só, pero con moitas cousiñas. Sí, no Twitter Ourense están un pouco preocupados porque na liña defensiva están filtrando moitos pases moi facilmente nos partidos anteriores e agora tamén neste parece que non son capaces de pechar aí esas entradas dos xogadores rivais e esa defensa que parecía máis forte, pois non está sendo tan forte como se contaba. Sí, aí hai que corrixir, sobre todo de cara a playoff, onde ao final se deciden as cousas, pero si Twitter Ourense quere polo menos emular o resultado da anterior Galiza Twitter Cup, recordemos, subcampión, pois terá que corrixir esas cousiñas en defensa. Polo de agora o que non consiguen ter é o dominio do balón, porque é para Ponferradina por banda esquerda. Outra vez Nacho, pero non consiguen sacar rédito. Bo esforzo defensivo. Sí, tamén hai que contar que o plantel de Ourense é bastante amplo, bastante grande, e creo que hai alguna novidade. Creo que Pablo Bardeal son os primeiros minutos que xoga, porque nos partidos anteriores xogaba Royce Júnior en punta só, e sacando proveito da vantaxe que pode ter, pois ter eso, 27 xogadores no banco. Sí, efectivamente, só descento e a nai, porque sen dúbidas a convocatoria
máis longa, tamén falan moi ben do estado social, ¿no? Que do clube en xeral, e de toda a implicación. Hai libre directo que a vai poñer en xogo Palmero, o número 10, e diestro, busca o centro, pero, ollo, esa peinada que se pode envelenar, quedou balón morto na área, hai disputa, saca o de Ourense, volve o balón e marcha a saque de banda. Saque de banda aí para Alex, que é o lateral dereito, o sea, creo que xogou tamén os partidos anteriores. Un partido moi igualado, está sendo, a Ponfe tampouco está deixándose dominar, o sea, que agora mesmo temos un partido que non sabemos moi ben de que lado vai caer, non? Sí, tamén iso é o fermoso porque polo de agora é como moi posicional, non? Unha loita de yardas, intentar gañar un pouco de territorio, pero moito centrocampismo. Sí, avanzar metros, conseguir unha falta, pero pouco máis, tampouco está vendo xogadas. Ollo aí Ponfe que está intenta chegar pola banda esquerda. Ollo centro, pero puido rexeitala ben Twitter do Ourense, que xa saca o balón, pode ter unha contra, a verse Pablo, ollo a carreira de Pablo, non vai chegar, ayer fácil, despexa outra vez o balón no centro do campo, e xusto preguntaba Óscar Barrabaixa Goián no chat de Twitch como vai a clasificación. Pois onde senón na web que xusto creou Madi Alevo, así que podes ir ao seu Twitter porque o traballazo que fixeches estas semanas, a verdade é que hai que aplaudilo. Pois nada, moitas grazas. A clasificación agora mesmo está liderada polo Pontevedra con 9 puntos, Lugo con 8, son os dous equipos que están agora mesmo postos de semifinais, despois está o Celta con 7, Depor con 4, Ponfe con 4, sería con 5 co empate que leva agora, Ourense con 4, Racing, que estaría fora do torneo, e Compos con 1. Sí, no solo un punto, a verdad, un empate duro de ver, sinceramente, co Lugo, pero as sensacións melloran. Non os resultados, pero as sensacións. O Lugo que leva 3-0-0, así que dos 4 partidos, 3 empates a 0. Como debe ser. Hai que asegurar. Ollo que entra gol de Morci, que fixo sen dúbidas a mellor arbitraxe do torneo, porque saiu cos dous equipos e xusto chegou Barbeirismo para evitar que aliara. Así que aí vai ter o balón Twitter do Ourense, o saque de banda que pode chegar á área, Pablo Verdeal que a loita, vais a facer a Ponferradina, que ollo porque quere sair a contra, está Nacho, moi ben Alex, bueno, para que falo, o mal do comentarista non sinala nada. O balón que vai a territorio ourensán. Queixase de man o Ponfe, eu non vin man, de verdade. Creo que tampouco, debeu dar no... Por nos aquí non se apreciou que fose man. Sí, ou estaba pegada. Moitos balóns aí no medio, moitas loitas, un balón con a falta, o xogo non está sendo moi claro, moi limpo. Sí, a verdad, esa loita de territorio, no minuto xa case 8 de encontro, sigue o 0-0 sen moitas oportunidades, a verdade. Hai trocos en Twitter do Ourense, quere refrescar un pouquiño o técnico, non? Si, entra Moure, que o 10, que para min é o mellor, o que está xogando o mellor, para darle un pouco aí de toque de balón, a ver se Ourense é capaz de con eso pois facer un pouco máis de xogo, porque de momento non está facendo moito. Meri Galante que pon vamos aí no chat. Siguen as cousas, ollo, porque pode ser boa para Palmero, centro, saca un córner, ollo xogada que pode ser perigosa para Ponferradina, está por aí, me parece que é Yuto que vai subir o remate, que é un bo bigardo, teñen Torres. Teñen aí, o Ponfe ten un equipo forte tamén, Ourense non tanto, ten algún xogador alto, pero na Ponfe hai xogadores aí, incluso o propio Yoko. Bueno. Eso, Yoko, non Yuto, que lle dixen Yuto, Yoko. Fácil distinguir polas medias, non? As medias chamativas. Sí, a verdade. Aí vai o centro, moi colgado, segundo pau
non consigue tela ninguén, vai Moure, Moure que arranca a moto GP, marcha pola banda esquerda, madre mía, sigue, pero ollo, porque xa hai moito defensa, estaba moi só, oxixena o xogo para gol de Morcillo. Alex por banda dereita intenta enlazar, corta, bueno, tampouco por moito. Bueno, sí. Ahora sí que o balón para Ponferradina, que intenta saltar a contra. O pase filtrado non é bon. Bueno, non é bon, pero o rebote caeulle. Ahora sí que parece que se vai deter un pouquiño o xogo, que estaba bastante tolo. Sigo 0-0 no marcador, minuto prácticamente 10, chegando ao Ecuador. Como ves isto? Pois esa xogada de Moure, que foi co balón, marchou, pero despois non tivo tampouco apoio, porque na banda dereita, que tiña toda a banda aberta, non había ningún acompañante, así que pouco pudo facer tamén. Sí, faltaba algún apoio, algún desmarque. Sí, aí pola banda dereita faltou a subida de algún xogador. Sí. E non a xogada de antes tamén de Pablo, un balón que non confiou moito que podía chegar, parou a carreira, sí. E quizáis, se non parase, quizáis podía chegar ao balón. O balón nun campo que frea bastante, ti que xogaches antes, moito. O balón vai parar, vas poder chegar, se che dá o corpo, claro. Cousa que a min no, hai que ser sinceiros, pero sí, é un campo que frea moito, un artificial, eso sí, de última xeración, a verdade que un artificial espectacular, que vai volver ver fútbol de terceira división. Que, ollo, porque o Lalín está facendo as cousas moi ben. Prepárase para entrar Miguel Gil. Eu quero lle narrar un gol a Miguel Gil, honestamente. Xoga o Ourense, intenta sacar, apurando liña de fondo. Quen saca o balón é a Ponferradina co despexe. Outra rápida saída de balón, buscan desmarques, o balón en longo. Pode ser esta, vamos a ver, aguanta o balón a Ponferradina, pero leva ben a de Ourense, que volve a montar o ataque. Sí, era Rodras o 9 da Ponfe, que tratou de controlar o balón aí, pero estaba a mano do Ourense moi atento. Ollo, que regate de Moure, pode poñer o centro, o remate, gol, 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 de Twitter de Ourense, xogadón de Moure pola banda esquerda, e creo que o que rematou foi Ortiz a placer. Aí están os cánticos, rematou Ortiz a placer e abriu o marcador. Primeiro gol da de Ourense, minuto 12 de encontro. de Ourense 1, Ponferradina 0. Nada, a xogadaza de Moure, estamos dicindo que é un xogador diferencial. Xa o vimos antes na xogada, agora topou apoio, chegou á área, bueno, un gol moi ben marcado por Ourense. Sí, a verdade é que chegada de killer, Killer, de colocala aí, hai que metela, nada máis, pero é que Moure é un xogador moi bo. Sí, a verdade é que bueno, cambiou a sintonía do encontro polo de agora, e ollo porque Ortiz veuse arriba, o disparo non chegou. O remate, porque estivo moi ben a defensa, o remate que sería de Santi, pero Moure, podemos decir que o gol chutoulle confianza. Sí, meteu aí, e Ortiz tamén agora parece que tamén co gol tamén colleu esa confianza. Os 7, sí, así que sí. Son os dous que diante están sendo máis perigosos, non únicamente no partido de agora, sino en todo o torneo. Ortiz, que llamamos chamar Mr. Croquetas, porque fixo aí un par que parecía Andrés Iniesta nos seus mellores días. Balón en largo de ayer, buscando a medular. Balón dividido, segue a disputa, pero non consigue ser do dominio de ninguén. Agora sí, fixos a Ponferradina co balón que agora é de Pedro, pero sinalou falta o colexiado. É a terceira vez que Ourense se pon por diante, na primeira vez que foi contra o Lugo, puxose 0-1 e depois acabou 1-3, depois con Pontevedra. Creo que están aprendendo a lección de que ao meter gol hai que pechar o partido despois e non conceder. Sí, é importante, ademais xusto en estes partidos a 20 minutos tan curtiños de tempo, onde marcar un gol é moito máis importante, senón que nos lo digan a nós, que non marcamos nin po arcoiris, tócanos sempre intentar remar. Claro, despois é moito máis difícil, porque unha falta, un balón fora, é máis difícil, moito máis complicado, non?
Tamén esa xestión do tempo é importante, polo de agora os balós siguen no campo, ambos equipos pues, optan por xogar. Joko que sae, que lidera esa saída da Ponferradina. Nacho que intenta arrancar por banda. ¡Qué roubo de Martín Royce! Espectacular o paso Oco, pero Ortiz non chegou. Está moi ben Audo Ourense agora mesmo plantada con confianza e vai entrar Gamarrazo, que esperemos que fagan honra ao nome do xogador e marca un goliño. Exactamente, ten que ser sair e marcar o gol. Por falta de senio non vai ser, Tamén se prepara Kiwi, aí van os cambios no conxunto ourensán. Sae, me parece que gol de Morcillo. Efectivamente, sae gol de Morcillo con apupos da grada, Non debeu gustar a actuación arbitral de antes. Non sei se por Morcillo, non sei moi ben. É complicado a veces seguir a afición de Audo as súas bromas. Bueno, a ver, quedan 5 minutos exactamente de encontro. Twitter Udo Ourense que leva polo de agora a vantaxe, pero ollo porque ese balón ao espazo pode aproveitar a Ponferradina. Que corte de balón espectacular, pero puidose mancar o central. Foi, creo que Timi, non? Sí. Foi providencial e o corte, non? Sí, parece que se fixo daño Timi. Xa estaba lesionado no partido anterior, no outro partido tamén se queixou, así que debe andar con problemas. Timi, gran tuiteiro, mellor persona. Sí, parece que se mancou, pero mancouse unha desas accións defensivas que debería contar como gol. Sí, é un gol, gol total porque meteu o pé, precisamente meter o pé aí estirou un pouco a perna, seguramente tamén se lastimou por iso. Sí, ademais era unha ocasión clarísima dunha Ponfe que se quere vir arriba e que agora vai no intentar dende o saque de esquina, vai no botar Robleda. Vamos a ver se Robleda é capaz de atopar rematadores. Sae Joko, que podía ser un deles, e aí vai o centro. Bueno, o centro puxo con música, pero iban as notas desafinadas. Ollo coa segunda xogada, volve Robleda a intentalo. Ese centro un pouquiño mellor, pode haber remate. Non o hai porque estivo ben. Bueno, que sprint e protexe o balón. Sae Audo Ourense que creo... Bueno, espérate porque Ortiz está se volvendo completamente loco. Tiña que soltala moi ben, pero hai que ser máis inteligente e mover o balón ao medio, que tiña opcións aí a Gamarrazo no medio. Pero bueno, está lucíndose un pouquiño tamén. Sí, a verdad, cando tengo picorcito, ¿no? Como diría aquel. Vai xogar Twitter Udo Ourense, faltan 3 minutiños para que remate o encontro, e Ortiz que bueno, sigue facendo das súas, sigue volvéndose loco. Ahora aquí va os Chan, sae vai, falta para Ponferradina. Ollo, porque Audo Ourense polo de agora mantén a Ponferradina no seu campo e co pouco que queda é o máis importante. Sí, ahora está claro que estes minutos o que importa non cometer fallos. Creo que son os primeiros minutos, os minutos onde Ourense está xogando con máis alegría desde que empezou o torneo. Empezou mal e agora vese un poquinho esa soltura, esa suposta calidade que ten, non, de xogadores. Claudia Iglesias di escandaloso, eu subíaos ao primeiro equipo. Por algún xogador, entendo que por algún xogador da Audo Ourense. Bueno, sitio hai, así que se por sitio, plantilla ainda queda moito por facer, así que a mellor hai que subir algún. Oye, eu creo que Moure e Ortiz, polo menos neste partido, están facendo mérito. Os dous nos están pedindo pasar a pretemporada co primeiro equipo, e despois xa se verá, non? Había que comentarlle o córner que foi o primeiro pau, pero que conseguiu agora manter a Ponferradina o balón no rexeite. Fácil para córner, o balón nas mans. Falta minuto e medio para o final do encontro. Twitter Udo Ourense 1, Ponferradina 0, e o balón que vai en longo. E agora, pois, pouco por parte da Udo Ourense, pouco se vai xogar. Sí, regalan unha pelota e agora tratar de replegar e non deixar ocos, non deixar esos ocos que dicíamos ao principio, sobre todo na liña defensiva, estar atentos, facer faltas, hai que facer falta.
Pitaron man, así que Sí. bueno, Ponce vai ter a ocasión tamén de acercarse. Cuidado con esa man, imos ver, porque falta un minuto, pode ser unha das últimas ocasións do encontro. Prepárase a carón do balón Burgo para golpear. Vamos a ver se aposta polo centro, vamos a ver se aposta polo disparo. Disparo sería un pouco complicado, pero podería sorprender. Aí vai Burgo, pon o centro, pode haber remate, ollo o balón da área, sacou moi ben Alex, que para min Alex está sendo o tapado, ¿no? Porque Moure e Ortiz están sacando talento arriba, pero Alex está sacando as castañas do lume moitas veces. Sí, aí atrás está xogando moitos minutos, ademais, está sendo serio, con poucos fallos. Aí vai Gamarrazo, pero non conseguiu manter o balón. Conduce a Ponferradina, que abra a banda esquerda. Pode ser esta. Ollo porque vai Burgo. Burgo que pode intentar sacar o centro. Mira como dobla. Pedro. O balón atrás. Pode haber remate. ¡Madre mía! Que creo que quitou un xogador da Ponferradina espectacular, porque esa xogada e sobre todo ese pase da morte era medio gol. Era medio, está pasando moi mal estes minutos o Ourense e esa, como diste, era un gol claro. Había moitos xogadores tamén polo medio, pero era un tiro en liña de área pequena. Sí, gran remate de Zeus, xa non só polo remate, senón por como conseguiron, neste caso fora Pedro, sacar o balón, remata o partido, 3 puntos cruciais para Twitter de Ourense, que quere soñar, quere redimirse da final do ano pasado. Twitter Ourense 1, Ponferradina 0, Madialevo, estades un pasiño máis preto. Parece que o equipo se está recuperando do comezo malo e a ver se lle dá para meterse outra vez na final.